Boas noites, comisario. Harvey Dent non chegou á casa. Por suposto que non. Dime o que lle fixeches. Eu non me movín daqui. Con que non deixou vostede? Coa súa xente. Supoñendo, claro, que sigan sendo a súa xente e non a de Maroni. Non o deprime, comisario, saber o só que está en realidade. Non se sente responsable dos problemas actuais de Harvey Dent. Onde está? Que hora é? Que máis ten agora? Home, dependendo da hora, pode estar nun sitio ou noutro. Se temos que xogar. Vaime facer falta un café. A táctica do poli bo e do poli malo, Non é exactamente. Nunca empeces pola cabeza porque a víctima marease, así non podes... Non ves? Queríasme a min. Aquí me tes. Quería ver o que facías. Non me decepcionaches. Deixaches morrer 5 persoas. Despois, deixaches ya Dent ocupar o teu sitio. Incluso para alguén como a min iso é ser frío. Onde está Dent? Os da mafia queren que desaparezas para que as cousas volvan ser como eran antes. Pero eu sei a verdade. Non hai volta atrás. Cambiache as cousas. Para sempre. Daquela porque me queres matar. Eu non te quero matar. Que había facer eu sen ti? Poñerme a roubarlles aos mafiosos? Non, non. Non, non, ti complementasme. És desprezable, matas por Non cartas. fales como a eles porque non o és. Ainda que che gustaría selo. Para eles és un bicho raro, como a min. Agora mesmo faslles falta. Pero despois han de botar fora, como un leproso. A súa ética, a súa moral. É un chiste malo. Esquecen co primeiro sinal de problemas. Son vos ata onde o mundo lles permite selo. Voucho demostrar cando non haxa comida. Esas persoas civilizadas hanse comer entre elas. Eu non son un monstro. Son un adiantado ao meu tempo. Onde está Dent? Ti e máis as túas normas pensas que te van salvar. Sabe o que fai? Teño unha norma. Non, pois logo é a norma que tes que romper para saber a verdade. E cal é? A única maneira sensata de vivir neste mundo é non ter normas. E hoxe de noite ti vas romper a tua única norma. Estou no considerando. Non quedan máis ca uns minutos, así que vas ter que xogar o meu xogo se queres salvar un deles. Deles? Sabes que, por un momento, pensei que era certo que eras Dent, pola maneira na que te tiraches detrás dela. Mira como te pasa. Harvey, sabe o teu coa súa amiguiña? Onde están? Matar é tomar unha decisión. Onde Tens están? que decidir entre unha vida e outra. A do teu amigo o fiscal do distrito ou a da súa futura esposa. Non tes nada con que ameazarme. Non tes nada que facer con toda a túa forza. Non te preocupes, vouche dicir onde están. Os dous. E aí está a cuestión. Vas ter que escoller. Ele está no 250 da rúa 52. Ela está na avenida X, en Citerón. A quen vai ir buscar? A Rachel. A nosa Dent!